Hoxe imos a falarvos sobre a actividade empresarial. Para iso visitamos dous tipos de empresas. A primeira foi a Central Térmica das Pontes, que pertence á Endesa, unha sociedade anónima. E a segunda foi Galensigna, unha empresa totalmente autónoma. Para explicarvos como foi a nosa visita ás Pontes, deixo-vos cas miñas compañeiras. A verdade é que a central térmica estivo bastante ben. Da sede de turbinas hasta tivemos que poñer os tapóns, aínda que algúns como Paula ian so común. Bueno, a mí o que máis me gustou foi o ciclo combinado. Ali explicaronnos que tiñan dúas turbinas de gas e unha de vapor. Recordo que a súa potencia era duns 256 megavatios. Para ser exactos, as de gas teñen unha potencia de 258,5 megavatios e a de vapor menos, cerca dos 253. Certo. Eso sí, ver o lago artificial foi o mellor da visita. Sen dúbida alguna, xa sei onde teño que ir este verán. Interesante a nosa visita, verdade? Pois agora pasamos á seguinte empresa, Galensigna, que no pouco tempo que leva xa recibe un premio Manuel Beiras polo fomento do uso do galego na súa empresa. Pero que é mellor para contarnos todo isto que David Fernández, un dos seus fundadores. Ola, o meu nome é David e son un dos emprendedores que puxemos en marcha a empresa de servizos especializados en lingua de signos Galensigna. Pois decidimos fundar Galensigna un grupo de profesionais que levábamos tempo traballando no movimento asociativo de persoas xordas como educadores sociais e como intérpretes de lingua de signos, que sentíamos que podíamos facer as cousas doutro xeito, máis profesional, que buscábamos tamén unha maior estabilidade laboral no noso ámbito. Traballo como unha compañeira que é educadora social e intérprete de lingua de signos. Traballamos como autónomos e temos unha sociedade civil que é unha forma xurídica na que profesionais autónomos nos agrupamos para facer un traballo, poñer un traballo en común. Que o Concello de Santiago e a Cámara de Comercio de Compostela concederonnos a finais do ano 2012 o Premio Manuel Beiras pola nosa labor de difusión do galego no ámbito empresarial. Como unha empresa nova que incorpora o uso do galego na empresa e que estamos concienciados e convencidos de que tamén dende o noso traballo podemos contribuir á normalización do uso do galego na sociedade. Se queredes coñecer algo máis sobre Galensigna, podedes visitar a nosa página web www.galensigna.com ou seguirnos nas redes sociais Facebook, Twitter e LinkedIn. E ata aquí o informativo de hoxe. E como ben dicía o noso amigo Xaverín, o próximo día máis e mellor. Rica mañá.